Bueno, a importancia das dúas intervencións de cara a contextualizar, especificar a metodoloxía que se está seguindo e despois xa como casos concretos, unha vez ben introducido cuáles son os procedimentos de datación e a importancia que ten a datación, sobre todo cando se está traballando en unha etapa e un territorio enormemente humanizado, pero en unha etapa alto medieval, como se introduce tanto na convocatoria como no traballo de investigación. Entonces, xurden moitos aspectos que se poden derivar como cuestións generalizadas nos todos os procesos procesos de conocimiento, de caracterización e, sobre todo, dos procesos de concienciación posterior de cara a través, en este caso, intermediario por os traballos de investigación, a participación no acceso cultural, en este caso científico, que se virque en un determinado aos usuarios do patrimonio, cosa que ten importante, donde se abren novos paradigmas de como pode ser ou debe de ser ese acceso cultural que sempre dicimos, estamos isto que non solamente accesos físicos, sino os aspectos, digamos, de coñecemento, datación, significación, etc., etc. Bueno, a min me interesa facerlles depois unha pregunta que xa poño na mesa, que a curiosidade personal é como todos estes datos e este coñecemento en este proxecto como vai avanzando a súa relación co territorio, tanto o territorio político como o territorio inmediato que soporta a estes elementos. Bien, que Rebeca faga tamén algunha consideración. Bueno, eu casi diría que pasemos o debate se hai. Eu simplemente quería insistir nun aspecto que remarcar parte do que comentou José Carlos e logo coa intervención de Jorge e que me parece, creo que hai que reseñar dentro deste proxecto un pouco o avance que se deu con respecto ao estudo da arqueoloxía altomedieval en Galicia con respecto aos traballos anteriores, non? Hai outros avances deste tipo na península, todos coñecemos os traballos do equipo de Agustín Azcárate no País Vasco, onde se iniciou un traballo cronotipolóxico para estudar as técnicas constructivas das iglesias altomedievais por parte de Leandro Sánchez Zufiaurre ou os traballos de Luis Caballero Zoreda no que é a caracterización da arquitectura altomedieval das zonas de Castela, alguna parte de Portugal, a Rioxa, etc. Pero a min me interesa reseñar, sobre todo dentro deste proxecto, que se entrecruzan, digamos, tres vertentes, non? E creo que unha das maiores aportacións que fai o proxecto estudio de arqueoloxía altomedieval en Galicia. Unha vertente territorial, que xa expuso José Carlos, coa intención de abordar de xeito global diferentes zonas de estudo para caracterizar as igrexas non solamente nunha zona concreta ou dentro de edificios concretos, senón nun marco máis territorial, cruzalo con diferentes técnicas de arqueoloxía, intentando incidir directamente nos edificios, e logo obter por primeira vez unha datación absoluta de forma sistemática. Que nos vai permitir isto se temos éxito e se Jorge consigue superar todos eses problemas? Pois vamos conseguir, unha vez que temos identificados os edificios, identificadas as técnicas constructivas, poder saber a que momento histórico pertenecen cada unha delas. E a partir de aí avanzar noutras zonas de estudio, o mellor sin necesidade xa, por falta de cartos ou de medios, de datalos directamente. Entón, eu creo que esta é unha das grandes aportacións do proxecto, non? Bueno, eu casi lle cedo a palabra, bueno, contestade se queredes a pregunta de Iago, as preguntas que teñades dende o público, vamos. Non sei se entendín ben, pero creo que si hai unha idea de respecto ao territorio que comentaba Iago Seara, que é común tanto na aproximación de Jorge como da máis arqueolóxica da nosa, que, por exemplo, estamos entendendo que efectivamente, para coñecer as igrexas, tanto na súa arquitectura como na súa dimensión social, hai que
enmarcalas no seu territorio. Non é mesmo unha igrexa que se fai, obviamente, no cumio dun monte, por exemplo, San Cibrao de Pardavedra, que é un lugar non está habitado, é un lugar moi inaccesible, probablemente tiña alguna función pois, de lugar de culto, como unha ermida, unha capela para unhas datas significadas, que é unha igrexa que está no medio dun núcleo poboacional, coa xente que vai aí habitualmente, etc. Pero despois o mesmo para entender quen a pudo facer, quen a usaba, etc. Pero despois a nivel de máis, creo que Jorge pode decir, estábamos falando moitas veces a un nivel máis xeolóxico, que é interesante para poder entender os morteros, para poder datalos, saber de onde ven esa materia prima, é dicir, vendo, bueno, do entorno inmediato, traese del once, non sei se queres dicir algo diso, Jorge. Bueno, sí, no caso de Galicia hai varias cuestións que vemos observando no uso dos materiais que poden ter unha relación xeográfica e cronolóxica. Falamos de, bueno, nos temos encontrado diferentes tipos de morteiros. Normalmente, nos casos de estudio alto medievais son de terra, xa temos chegado a un punto en que se encontramos un morteiro de cal e arena, xa sospitamos que non é alto medieval. Isto xa ven de un tempo que temos observado en que todos os morteiros que son de cal e arena, normalmente non encontramos ningún que lembre que sexa alto medieval. Son todos baixo medievales ou xa máis modernos. Ou anteriores, ou moi anteriores. Ou romanos, exactamente, ou romanos, non? Incluso xa non no caso de Galicia, noutros casos, non? Non só iso, o caso dos ladrillos de Santa Eulalia, non? Fai uns anos se publicou un estudio, intentaron grupos franceses e ingleses, intentaron datar iglesias medievais de todo o que é o sur de Inglaterra e o oeste de Francia, a través dos ladrillos, e encontraron que todos eran reutilizados. E foron encontrando pouco a pouco que todos eran prácticamente ladrillos romanos reutilizados. E ata prácticamente século IX non se volve a producir ladrillo. A razón non a sabemos, pero eu sospeito que no caso de Galicia pode pasar algo parecido, de que o ladrillo non está utilizado. No caso dos morteiros tamén pode ser algo parecido. O morteiro de Calarena parece, e digo só parece porque de momento é a apariencia que ten polos resultados que temos, pois parece que desaparece cos romanos e volve a aparecer na alta Idade Media. Ademais disso, no caso de Galicia, temos que pensar que hai unha componente local nos materiais importantes. Por que son morteiros de terra? Porque é moi difícil obter cal. Para obter cal temos que buscar rocha caliza que está, pois, temos un pouco por aí por Mondoñedo, polo Courel, pero realmente moi pouco. Por eso xa nos vamos a Castela. Por lo tanto, para facer unha igrexa, non sei, en Valga, temos que recorrer máis de 100 kilómetros, traer moita, porque fai falta moita rocha, e depois toda a tecnoloxía técnica asociada. Cando me refiro a territorio local que soporta directamente, casi directamente, ese edificio, parece lógico esa observación, non? Pero cando xa falamos dun territorio político, farei outra pregunta para que se entenda mellor. Cantos destes exemplos que estades traballando son parroquia? E como están distribuídos en ese mapa que xa tedes feito, non? Simplemente cambiar con unha cor en algún demente e significado tamén, non? Porque iso nos dá unha referencia tamén ao territorio político que tamén se supón que estaría moi caracterizado e moi significativo en eso, non? Ese é un tema que... É unha pregunta interesante, sí. Bueno, pois, curiosamente, non curiosamente, a meirán de parte, agora non podo dicir non son parroquia, son capelas. Pero é unha razón obvia. Creo que precisamente as capelas nelas non se fixo tanta remodelación como na igrexa parroquial. A igrexa parroquial normalmente é o núcleo principal de culto, sufriu na época románica, na época barroca, moitas reformas. E prácticamente iso fixo desaparecer calquer vestixio de época alto medieval. Entón, somente, por exemplo, Santa Comba de Bande non é unha igrexa parroquial. Santa Eufemia de Ambía non é igrexa parroquial. O sea, Pedro de Pambre tampouco, a maior parte son capeliñas, San Cibrao de Pardavedra, todas as que estudamos, San Miguel de Celanova, é dicir, igrexas parroquiais ni sequera San Xulián de Pontecesures. Creo que Santo Tomé de Tordia. Na actualidade. Na actualidade, estou falando. Pero eso
Sí. San Martín de Pazos, sí. Sí, había que buscarse... No pasado. Sí, probablemente no momento no que se decidiu conservar a estrutura alto medieval xa non eran parroquias, porque creo que probablemente senón probablemente se tiraría e se fixo. Pero no seu momento obviamente tiña no seu territorio, sí, eso é interesante. É difícil sabelo porque non coñecemos todas as igrexas que existían. Non podemos reconstruir un mapa inteiro sen ter as igrexas. Non sabemos cal era a área de captación de cada unha, no seu territorio político, pero sí que tiñan, obviamente, era moi importante porque nel o tiñan as rentas, e despois ademais daban paso a creaban a comunidade, daban un sentimento tamén de comunidade, de pertencer a esa igrexa. É un tema interesante, é complicado porque é difícil recompoñer esos territorios, hai traballos de López Alsina intentando facer iso, hai algúns casos nos que os nomes das parroquias, por exemplo, Ambía é toda unha zona, hai varias igrexas que probablemente nun momento era un único territorio, un gran territorio político, incluso o mellor de orixes prerromanas. Hai outros casos, por exemplo, Berredo, en Celanova, hai varias igrexas que levan o mesmo nome de parroquia, que é Berredo. Probablemente veñen dunha mesma antiga gran parroquia que tiña unha igrexa no centro que sería, non sabemos cal era deles, que estaba dedicada a un santo e co nome de Berreto. Entón, bueno, así é un tema moi interesante, efectivamente. Conxuntamente que a toponimia sería un tema moi... É moi interesante, pero difícil porque, claro, non sabemos, nos queda moi pouco para reconstruir, pero hai algunhas cousas. Sí, Marco, pregunta. Simplemente quería que podes hacer, digamos, gracias, o que sería o Carlos Serrano, presentache dese o proxecto, moi ben, pero quizáis faltan un pouquiño, na que se xan unhas pinceladas as coordenadas, quer decir, estamos co proxecto a pasar dun casi totum revolutum en que entre o final da antigüidade e a alta idade media todo parecía o mesmo, estamos colocando fitos nese tempo, non? Isto dunha banda, entón, vamos, como isto, este proxecto tende, o tempo, seguramente unha sedimentación, a facer que 5 séculos que estaban así un pouco na estratosfera, por unha serie de fitos cronolóxicos importantes para a comprensión do proceso de transformación da sociedade galega. 5 séculos de historia que non está mal, para empezar. E despois outro tema que, bueno, vos o sabedes, pero me parece que un pouco distinto, pero na liña que señalaba Iago Seara, o tema da construción da paisaxe cristiá. A paisaxe cristiá non é un feito natural de Galicia. Os montes que se chaman San Mamede, Santa Tegra ou o que fora, as parroquias tantas que se coñecen simplemente polo topónimo como topónimo de santo, ainda que teñan un topónimo, digamos, propiamente dito engadido, etc. Eso ten unha historia. Antes se chamábanse como fora, pero non se chamaban así, se chamanse con esa paisaxe cristiana. Se lemos un mapa, lemos un santoral inteiro por todas partes, cheo de santos de todas as categorías, etcétera, etcétera. Entón, cando foi e como se creou esa paisaxe cristiá que hasta Nova Orden é a nosa. O proxecto tamén incide neso. Sí, bueno, de feito Marco podería falar mellor desto, por exemplo, só por poñer un exemplo que creo un dos casos de estudio que é Augas Santas, que é precisamente o que acaba de comentar Jorge, que se obtivo esa datación, é un caso interesantísimo, Marco coñece ben e podía falar moi ben de a construción a unha escala micro, digamos, a nivel dunha parroquia, máis ou menos, dun universo cheo de religioso precedente ao cristianismo, non sabemos exactamente de cando, finais da Idade do Ferro, o galaico romano, pero que o cristianismo se suplantou a él, o adaptou en torno á lenda de Santa Mariña, Santa Mariña de Augas Santas. Entón, hai toda, non só é a cripta, que é o que se estudiou, senón todo o territorio, a paisaxe da parroquia, está chea de indicios de
cultos previos, de lugares de culto previos, que o cristianismo, digamos, se apodera deles, e gracias ao traballo de Jorge, agora sabemos as datas. É dicir, polo menos sabemos as datas de materialización física, da arquitectónica. Sabemos que na metade do século VI, que é unha data moi temprana, na época na que se fai o parroquial suevo, etc., se construíu unha igrexa sobre aquel antigo forno, sauna castresa, de finalidade do ferro. É dicir, o cristianismo nese momento colleu un lugar de ritual, por así decirlo, de finais da Idade do Ferro, para darlle o significado da lenda de Santa Mariña, que esa sería o forno no que a santa foi, meteu o malvado, non me lembro o nome, Olibrio. Despois San Pedro sacou unha dali, entón, despois, cando lle cortaron a cabeza, a cabeza deu 3 botes e dela saliron 3 fontes. Toda esa lenda ten unha serie, está asociada a unha serie de sitios que teñen indicios de ser lugares de culto previos. E despois está, ademais, todo o sistema de arqueoastronómico nese lugar. Isto por poñer un exemplo, simplemente. Efectivamente, é un tema interesantísimo. Como se construe ese paisaxe. E despois temos miles de asociacións, por exemplo, santos. Antes estaba mirando cantos San Mamedes hai asociados a castros. Hai unha recurrencia moi grande de igrexas dedicadas a San Mamede en riba de castros. Sería interesante empezar a traballar un pouco estadísticamente tamén, a ver por que hai certos santos que se superpoñen a xacementos arqueolóxicos dun determinado tipo. Sí, perdón. No, tú. Non, o que ia decir é que, digamos que son dous fases diferentes de traballo, non? Unha que a que se está facendo neste momento, está rematando, a intención é caracterizar como era a arquitectura altomedieval eclesiástica dese momento. O seguinte paso sería ver como iso se relaciona co territorio, non? Nese sentido, existen algúns traballos previos, os que levou a cabo Paula Ballesteros, que estaban intentando caracterizar a paisaxe agraria en torno destes núcleos de población, que parece que por toponimia e tal poderían ter un inicio na Alta Idade Media. E o que sí se ven observando é que moitas desas terrazas están dando nas fases iniciais, nas primeiras fases de construcción, unha etapa alto medieval en torno aos siglos, os séculos 7, 8, etc. De feito, tamén no caso das pesqueiras de Arbo, en torno a un territorio monástico, deron unha datación de inicio de construcción das pesqueiras, de sedimentación en torno á pesqueira do século VIII tamén. É dicir, hai unha importante transformación na Alta Idade Media asociada á cristianización de certos espazos, todos sabemos a construcción de capelas en riba de castros, o caso de Augas Santas, por exemplo, de Armea en concreto, no que se cristianiza, e hoxe sabemos, temos a datación desa cripta que aproveita a sauna da Idade do Ferro e se apropia dun espacio circundante. Pero digamos que estamos ainda na fase de vamos a saber que temos entre man e de que momento son cada un destes edificios para despois dar o salto a paisaxe. Pero parece que hai unha obriga inmediata porque, por exemplo, a caracterización dos morteiros das fábricas, non? Teñen que buscar un aglomerante, porque senón non hai morteiro, non? Ese aglomerante, o barro, non? O tema cerámica, iso te obriga, porque esas cosas faise ca lei do mínimo esforzo, comprender a dafología do entorno inmediato e esa unidade visigótica política que está aí, que non hai dúbida, non? Que son orixenas parroquias, non? Con lo cual, parece que xa está demandando o tema de caracterización dos morteiros, caracterización dos elementos da dafología do entorno. De feito, non se incidiu neso, pero ademais da datación, é unha pregunta que digo. Si, se está facendo un estudo de caracterización dos materiais que compoñen os morteiros e das rochas que compoñen as igrexas. Si, non só é morteiro, o mesmo granito, prácticamente coxes o mapa xeolóxico e o granito que está na igrexa é o que está ali mesmo, prácticamente. Incluso a veces hai áreas onde hai unha confluencia de 2, 3 tipos de rocha e hai os 3 na igrexa. Material estrictamente local, tamén as argamasas, prácticamente o mesmo suelo. Sí, porque no Baixo Miño, na Catedral de Tui, que, non se pode caracterizar como alto medieval, a mellor hai unha prefundación aí que está por igual,
os morteiros, e isto é un dato importantísimo, que a Consellería de Cultura, non sei se hai alguén aquí, teñeno claro, non? Que hasta moi recentemente, incluso século XII, XIII, non? O morteiro que se está utilizando é con aglomerante cerámico, non? E que, bueno, eso non é tanto, pero tamén hai casos xa altomedievales que están caracterizados, o sea, que hai como unha tradición que se vai prolongando incluso hasta románico gótico, non? Por exemplo, a Torre de San Andrés, na catedral, non? O sea, que tamén, entonces, é un tema moi interesante. Un tema moi interesante que leva tamén algunha consideración importante. O importante que é o morteiro dentro do concepto da autenticidade do monumento, o sea, patrimonio, de elementos constructivos, sistemas constructivos, e, ademais, de cara á perspectiva de datación. A pérdida dun morteiro que se sacou sin ningún senso, sin tal, estáse perdendo a autenticidade do monumento con casi unha expoliación pasiva que está aí, e, ademais, están perdendo datos, material, memoria, para datar un monumento e todo o que trae consigo, non? Entonces, a exposición que fixo Xurxo e que antes fixo José Carlos ponte en ese dilema, en este paradigma que está na base do que é o patrimonio, pero que é importante revivilo e poñerlo en evidencia, non? Entonces, certas limpiezas de fachadas ou cosas así, pues estánse poñendo en evidencia por todas estas características moi ben situada na ponencia, non? O sea que non la boa, non? Hai antes unha pregunta. Pero, bueno, dado que se me quera tener que intervir unha cuestión sobre a adaptación, as cifras de precisión do 3% son para os correctos positivos. Son para? Para os positivos. Cando se falan as cifras que se den. Sí. Sí, as cifras se refiren ao porcentaxe de erro respecto á idade. É dicir, un exemplo, se unha idade dá coa técnica que sexa 1000 anos, un erro de 100, o que implicaría sería máis 100 ou menos 100, sería un erro do 10%. Un erro de 50 anos sería un erro do 5%. Sí, respecto a iso. Para a equipa. Tedes algún caso, cantos casos tedes en que podedes datar cos métodos que ti faz, e, por outra banda, con evidencias de tipo arqueolóxico, de tipo artístico e documental. Cantos casos tedes? Cal sería a oportunidade? Casos moi poucos. Prácticamente temos o que mostramos aquí, e despois eu teño feito datacións en outros sitios, da Península Ibérica, en outros países tamén, pero é habitual ter moi pouca información e simplemente partir das sospeitas do arqueólogo, que moitas veces as sospeitas, o que fan é que as sospeitas do arqueólogo contradicen un pouco o que se di, entón é o que anima a datar, e a veces se cumplen, a veces non, pero un dos problemas é que hai poucas formas de contrastar as idades. En algúns casos, os resultados que temos son moi bons e moi claros, non temos ninguna dúbida. Noutros pode ser diferente. O ideal sempre ter algo para contrastar, non? Pero, se digo, poucas veces se pode facer. Estaba pensando, si temos, por exemplo, vos datades a muralla de Santiago, claro, noutro contexto. Sí, tamén. Polo que teño entendido, a datación si deu exactamente o que se consideraba pola documentación, que foi metade. Só que é unha maneira de confirmar que os métodos, en principio, están funcionando. Tanto estados. E San Martiño de Pazón, no caso de San Martiño de Pazón, non existe un documento de fundación, pero sempre se considerou polo tipo de forma de construir que era efectivamente a datación de carbono 14 de U10. Por lo cal, en principio, parece que están as cousas funcionando. Sí, hai outros exemplos. Por exemplo, fai pouco estivemos tratando o acueducto de Tarragona con carbono 14 luminiscencia. Coincidían, o sea, mesmo que o carbono 14 tiña moitos problemas, pero coincidían. Pero, bueno, basicamente así como... Perdón, segundo. Neste momento temos recollidas 60 e tantas mostras. 20, máis ou menos 20 tantos edificios e xacementos. Pero o proceso de datación é o que é. O sea, igual dentro de 2 anos
podemos, Sí, para este ano esperemos todas que non van a antes, estar. pero poderemos Pero dar datos sistemáticos. O sea, neste momento sí que temos 6 datadas por carbono 14 e 4 datadas por Sí. OSL. Vamos avanzando, pero lentamente. Coinciden, foi a sorpresa que pensamos que igual non habería tanta coincidencia polo que comentaba Jorge, porque normalmente o carbono 14 soe dar unha datación máis antiga, pero sí que máis ou menos están coincidindo os rangos de idade. Sorprendeunos bastante o de San Martiño de Armental, porque, bueno, aí sospeitábamos que ese muro que mostrou antes José Carlos, que parece anterior, bueno, parece non, é anterior á fase románica, nos daba a impresión de que a cara exterior era dunha maneira e a cara interior era de outra maneira, porque contiña, bueno, unha técnica constructiva distinta, materiais diferentes e tal. Efectivamente, a datación externa nos deu un século sexto, o cal sorprendeunos bastante. En ese caso, que non o tiñamos contemplado, decidimos recoller tamén mostra para datar por OSL e ter unha comparativa. Entón, bueno, nos casos nos que sí que temos unha datación por carbono 14 que a estamos collendo porque é máis rápido, o resultado ven máis rápido que coa OSL, estamos intentando contrastar para ter unha maior fiabilidade nos datos. Bueno, de momento temos edificios do 6º, do 8, do 9 e do 10. Nos falta o 7. Aí, no medio. Había unha pregunta por aquí. Sí, a miña pregunta é porque falades que en total tendes sobre 470 algo igrexas, a metade delas con referencias documentais. Vale, eu o que, ao mellor é unha pregunta super obvia, pero íbame a quedar con curiosidade, así, se acaso. Claro, tendo en conta a cantidade de parroquias que hai, e moitas delas con varios templos, capelas e tal, tamén tendo en conta que, como dicíades, moitas delas teñen aspecto barroco e para encontrar os restos altomedievais, pois temos que facer un análise, mirar ben un capitel ou muro ou o que sexa. Como facedes para encontralas? Porque supoño que ir analizando tantas como hai, unha por todas as de Galiza, é inviable neste período de tempo neste proxecto. Entón, se tedes algúns indicios para ir directamente, xa que non hai documentación, a algo vos tería que, ao mellor, indicar ou facer sospeitar sobre algunhas para ir mirar, ou non sei, como facedes un pouco para localizar as que non teñen documentación? Gracias. Pues, bueno, o que fixemos sobre todo, empezamos usando a Enciclopedia Románico, que está ahora editada, está é unha obra impresionante, de Aguiar, da Fundación Santa María de Real. Entón, a partir das fotos, simplemente as fotos, os debuxos, xa descartamos moitas. O sea, hai moitísimas que xa ves, me podría dar alguna sorpresa, pero bueno, ves os sillares perfectamente delineados, é unha obra románica 100%, é moi difícil que se conserve aí algo. Pero, en cambio, hai outras que xa lle esa pinta de que, efectivamente, debaixo dos canecillos e tal, hai toda unha serie de fiadas de muro que son distintas, fan, bueno, unhas formas que son empezando a sospeitar. Entón, nos fomos directamente a esas. E, gracias un pouco a esa obra, descartamos bastante, sí. Fomos ainda así, en total, creo que nestes, o ano pasado vimos visitar, calculaba unas 110 iglesias, bueno, podían ser máis, pero bueno, ao longo de diversos meses. 110 iglesias das calles, bueno, ao final quedamos con 22. Claro, o sea, aí partimos de unha serie de traballos previos nos que había unha caracterización de técnicas constructivas altomedievais. É dicir, temos bastante claro como é a maneira de construir no románico, que tipo de elementos decorativos se asocian a esa maneira de construir, e que antes desa técnica, digamos, hai outra que utiliza un tipo de fiada, un material cun corte determinado, un tipo de morteiro, etc. etc. Entón, o que fixemos a través da revisión da obra do románico é detectar se nesas igrexas había ese tipo de aparellos distintos ao que é o románico. A verdade é que incluso co traballo de campo pudemos caracterizar románicos hasta o momento que non se coñecían, falsos altomedievais que son barrocos, elementos que parecían barrocos e que resulta que son anteriores, non? Pero un pouco a idea é esa, intentar
contribuir á caracterización das técnicas constructivas da Alta Idade Media en Galicia e datalas. Non? En ese aspecto, para a tua tranquilidade, hai aspectos moi significativos das fábricas que son e dan datos moi puros, moi, por exemplo, como é a cimentación. É un tema que ademais está velado porque está onde ten que estar a cimentación. E despois están os sistemas constructivos para determinar e definir as fiestras, as portas e seguramente a recibir o maderamen da propia estrutura de madeira que ten que ser, non? Con lo cual, hai uns datos, digamos, que teñen que ver dun dicionario constructivo máis que dun dicionario tal. Que, bueno, que iso é fácil, se te pos a traballar en equipo e de convocatorias como esta para traballar en definir esos elementos que poden ser, que falen moi claros sobre ese aspecto, non? E despois, eu penso que tamén o tema da repetición, se podese determinar as parroquias, se pode determinar que sempre hai un liderazgo político e un feito político. Hai tamén, por contraste, pode salir moitos datos de datación, desde a datación constructiva, arquitectónica, igual que falaba desde arqueolóxica ou de arte, non? Que habría que poñer tamén esos datos de construcción, sistemas constructivos das fábricas, non? Sí. O tema da cimentación é moi interesante. De feito, escollemos algún caso que estaba excavado precisamente para analizar o sistema de cimentación. Na Alta Idade Media se utiliza un tipo de zócalo moi concreto que xa logo se transforma en época románica, non? Bueno, solo quería decir que, aparte que, claro, hai moitísimo que traballar aquí. O sea, este proxecto solamente dará para unha parte, pero, bueno, efectivamente, benvidos son todas as convocatorias e proxectos que sigan. Unha das cousas que tamén hai, aparte dos muros, que o que falamos, hai toda unha cantidad enorme de igrexas que son barrocas ou outras, pero o mellor conservan capitel que está recolocado, que é prerrománico. Ou unha decoración, unha placa de cancel, ou unha fiestra destas seminadas recolocada. Bueno, hai moitísima elementos soltos que non dan, claro, solamente en sí mesmos non podes dicir moito, máis encima desta época, que nesta época non se poñen de acordo os estudiosos se isto é un capitel suevo, do 9, do 10. Entón, mellor tamén sería interesante facer un estudio completo de todos estes elementos decorativos, poñelos en relación cos casos que sí están ben datados para tirar tamén do fío da decoración, non só dos muros, non? Entón, xa teríamos, ademais, moitas máis evidencias. E poderíamos decir, esta forma de construir de capiteis é típica do 8, do tal. Tamén poderíamos precisar moito. Se hai, por exemplo, o tema das ventanas seminadas, que se identifican con un momento alto medieval, pero a verdade é que menos Santa Eufemia de Ambía, ninguna está in situ. Entón, de que momento son esas ventanas? A idea é un pouco datar edificios que conteñan esas ventanas, aunque estean fora de lugar, como Pardavedra ou Asiota ou capelas deste tipo, que conteñen ventanas así e a partir de aí utilizar unha datación post-Cuen. O sea, porque non podemos, polo momento, caracterizalas con seguridade. E Santa Eufemia de Ambía é un dos sitios que está dando moitísimos problemas para a datación. De feito, as dúas que temos de carbono 14, se pode decir? Non. Sí, non sei, pode dicir, pero non dan nada interesante. Claro, nos dan século XV que asociamos a reforma que altera toda a parte alta do edificio e todo o que non é cabeceira. Hai unha intervención moi importante e as dúas datacións collidas en dúas zonas distintas nos dan século XV. Por lo tanto, de momento non temos unha datación para a primeira fase. Esperemos que Jorge o consiga con a OSL. A datación pola xunta e polo morteiro que pecha a xunta, que ademais ten outra misión, conformar a fábrica. Por lo tanto, é a alma da fábrica. Por lo tanto, máis datos para a súa conservación dos morteiros históricos, non? Pero a veces hai cousas dentro, a modo de cuxa, que está entre
peza e peza do sillar, enormemente que contén moita memoria, non? Por exemplo, as tapas das cuncas, que son moi importantes, daría un dato, seguramente que sería posterior, porque xa é moi sofisticado cunha cunca, facer unha cuña e un asentamento dun elemento, pero está aí con toda a súa memoria, non? Porque a memoria que ten unha cunca é impresionante, non? Atopachedes con algún caso con estes elementos ou outros ao analizar os morteiros? Pregunto, eso xa é unha curiosidade estrictamente... Atopamos, no último sitio que fomos a recoller mostra, ladrillo, tella, Sí. ladrillo lógico. macizo, madeira, emisós, atopamos madeira, que mandamos a datar, pero estaba tan fosilizada que non é posible. Pero, e cunchas, nalgún caso, pero nada máis. Sí, non lembro agora ningún caso así de contar cunchas. Non. É moi sofisticado para ser tan... Sí. De feito, aunque a mellor composición é a de Santa Comba de Bande, creo que ten unha cucharadiña de cal, simplemente. É dicir, como un gran luso, non? Unha cousa extraordinaria de conseguir. Sí, o mortillo de base parece un mortillo de terra, con esa mostra, se fai bastante, e ten moi pouca cal, se aproveitou o xusto. Cando falades de morteiro de terra, un tema que tamén convén aclararlo, non? Digo de terra porque é un material moi variable, non se pode dicir que sexa lama, porque normalmente non é lama, a fracción de arxila que ten é moi pequena, e son, o tamaño do grano é parecido en todo, mesmo a composición é relativamente parecida no sentido de que a veces ten algo de materia orgánica, pero tampouco necesariamente, pero a granometría é moi parecida, xeralmente, algunha variabilidade, pero que seguramente o que reflexe que aquilo se collou prácticamente de diante do solo, se aproveitou e xa está. E coller barro, atopachedes barro... Solo nunha das argamasas de Santa Mariña, sí que era máis rica en barro, pero non é nunca ten barro porque o añadir a areia dalle unhas certas propiedades máis, digamos que un morteiro de barro é problemático, porque en canto se humedece, deshumedece, hincha, deshincha, e iso dá moito problema. Así consiguen que se máis estable. Que saibades son sempre mezclas. Que cando o último tramo de levantamento da cuberta cerámica e despois para recuperar a cuberta petre da Catedral de Santiago, ao levantar e para recolocar as lousas e poñer a impermeabilización por debaixo, atopouse un asentamento sobre un barro moi cocido. Quizás o propio sol contra a pedra aí facendo unha convención ou que sexa, fragou despois ese barro, non? Que facía tamén ás veces de impermeabilización, claro. Sí, intermedio antes de llegar. Pero eso xa ten uns siglos 10, 12, xa está máis pa aquí tamén. Pero bueno, o tema dos aglomerantes propios do lugar, eu penso que era o lógico por ese mínimo esforzo. Entonces, non é o mismo en Lugo, en Coruña ou en Baixo Miño, seguramente esos aglomerantes, pero sí poden axudar a situar topolóxicamente, non? Un tema que eu creo que é importante dicir, que xa o comentaches antes, con respecto aos morteiros, é que localizámonos por desesperación, casi. É que, como sabedes, moitísimas das igrexas hai un momento no que se restauran de maneira sistemática e se pon nas xuntas cemento. Eso ten as súas consecuencias porque bota sales, bueno, todos sabemos os problemas. E no inicio do proxecto descartamos as igrexas que tiñan este tipo de xunta para a datación de morteiro. Unha vez que seleccionamos os sitios e vimos que tiñamos moi poca mostra para datar morteiros, decidimos facer a proba nalgún caso a ver se se conservaba por debaixo, por desesperación, o morteiro orixinal. Por exemplo, en San Sés de Francelos. Con idea de que non, e sí que se conservan. Na maior parte dos casos se conservan os morteiros orixinais, ademais se detecta enseguida se é alto medieval, por eso, pola composición, a cor que ten e tal. Entón, bueno, hai que telo en conta a hora de intervir nelas, porque moitas todavía conservan os morteiros orixinais. É un momento para
coller É mostra... memoria da fábrica e é memoria da forma de construir a fábrica. Sí. E é memoria do lugar porque se extrae dese lugar. Por lo tanto, eso é claro, son cuestións de criterio que hoxe en día a restauración científica e responsable non o fai. Non o fai. Por lo tanto, poñelo aquí no debate como o beneficio que lle estades facendo con este procedimento para min é imprescindible, non? Que é o que responsabiliza e fai útil estes encontros, os encontros estos sobre temas e traballos de interés, porque crecen a memoria, crecen a metodoloxía, en definitiva, o acceso cultural en todas as dimensións ao propio patrimonio, non? Que é un pouco o que ao Consello lle interesaba, a sección e ao Consello, que aceptaron este programa. É importantísimo poñer en coñecemento estes datos, porque además estás participando en un proceso de patrimonialización cultural e sin sabelo, dramáticamente, intensamente, no de patrimonialización e identitaria, e de proceso identitario, porque estamos tocando o meollo do noso, non? De todo isto. Por lo tanto, este traballo... E canto tempo os queda por rematarlo? Bueno, o proxecto acaba en xullo do ano que ven, o sea, queda oficialmente. Despois, bueno, seguramente quedarán flecos e intentaremos continuar, pero o gordo debería estar acabado en 14 meses. É absurdo dicir que necesitades outra fase e outra, non? 6. Despois, bueno, a ver, dentro de 16 meses hai que entrar na memoria e ten que ser o que se pediu, non? É renovable. Non, neste caso non, pero bueno, podemos buscar outras convocatorias e tratar de Sí, hai que seguir. máis agora que temos a metodoloxía xa afinada e máis rápida. Porque sabedes o que decía Otero Pedrallo no libro este de Galaxia, Patrimonio e Cultura, en castellano, de que existe un paisaxe barroco, un paisaxe románico, un paisaxe renacentista e un paisaxe moderno, preindustrial, non? E por que non o que decía aí un paisaxe alto medieval, non? Sería moi interesante. Si que ten unha pregunta. Tedes incluído no vosso proxecto estruturar un espacio da Catedral de Santiago e se non é así, tedes valorado que algún deses espacios, nomeadamente a cripta do sepulcro ou os restos que quedan das basílicas na zona baixo as naves, teñen potencialidade para aplicar estes métodos dos que tedes falado? Sí, bueno, sí que o pensamos, de feito visitamos as excavacións gracias a, bueno, a Diócese, a Mario Cotelo da Diócese de Santiago, nos facilitaron e fomos, fotografiamos e tal. Polo momento deixamos fora porque non entraba ninguna das áreas de estudio e tamén pola complexidade de meternos aí. O sea, era un pouco demasiado para empezar, ¿no? Preferíamos ir a outras zonas, pero nestes próximos meses sí que plantexaba, falaba outro día con Rebeca, polo menos, xa que temos as fotos e temos o acceso, porque a verdade é que agora a Fundación Catedral está facilitando isto, creo que deberíamos intentarlo. E polo menos toma de mostras, tratar de comparar as estruturas, os paramentos da Basílica que se queda de Alfonso III ou incluso da primeira de Alfonso II, a ver se cuadran co que vemos noutras zonas. Sí. Tedes que ir un pouco profundo, porque hai unha certa consolidación moi superficial, pero profundizades con esa experiencia. E outro sitio é debaixo da coberta da tribuna, que quedou na restauración, esta última, quedou con unha veluz para poder entrar. Entón, ali hai un morteiro do interior, da caixa interior, que se conservou con ese criterio, non, de acto histórico constructivo. E temos tamén, o proxecto ten tamén xa unha precaracterización por Silva. Sí, Benita Silva, non? Así podes partir xa de tanto na conformación da caixa como na conformación do trasdós da fachada que intermedia entre a fachada barroca. Entendedes, entonces? Sí, toda esa caixa. E os morteiros de outras dos da bóveda da tribuna. Podes entrar aí e poderéis, a Fundación, por suposto que os vai deixar investigar, non? Porque den como resultado a datación, non? Dese tema. Sí, o que sí comprobamos é que se poden coller mostras ali, o sea, que hai material para collelas, e agora hai que tomar a decisión.
E se colleras unha. Sí. Se Marco tamén nos unha parte de síntesis de... Non sei se tedes algunha pregunta máis. Santa María de Obras Santas, a data do 545 máis menos 40, non? Era eso. Recorda que Idacio da Limia. Idacio de Chaves, non, Idacio da Limia. E que moi posiblemente, por un argumento moi longo, é o enxeñeiro religioso que fai a introducción de Santa Mariña. Pois é que, ao ter datas, ainda que non teñamos moita documentación, pero aí sabemos que dúas generacións despois de Idacio, aparece iso. O veciño, vamos, ademais, a parroquia de Xinzo é Santa Mariña tamén, quero dizer que non é tampouco... E, curiosamente, a igrexa de Santa Mariña ten exactamente a mesma orientación que o Forno da Santa en Augas Santas. Son moitos elementos, en este caso, pois, podemos atribuir a Idacio, efectivamente, a introducción deste culto da Marque, que, por outra parte, é de visible, porque na súa mocidade había visitado a Señor. Son outros elementos. Chique, penso que te toca, non? Xa falou. Xa falou. Sí. Me levantou a man de novo e dixo, uf. Vale, vale. Sí, tamén creo que temos que marchar porque nos botan Sí. aquí. Sí que é interesante con respecto a isto que as igrexas que nos deron datacións do século VI teñen unha orientación non este-oeste, sino oeste-este, o sea, teñen o ábside noutro sentido, o cal coincide coas datacións que se veñen facendo noutras zonas da península das iglesias paleocristianas. Pero, bueno, de momento... Non era canónico ainda. Non. Canónico significa que non é legal. No, que non ten unha orientación canónica este-oeste. Ah, ya. O ábside oeste. O este. Alguén ten algunha pregunta máis? Pois, entonces, Sí, hai unha. No, simplemente unha cousiña que cando falastes de Armental antes, no? Eu recordo ese día pola ledicia de atopar a inscripción, bueno, os elementos, no? Pero tamén con certa nostalgia polo cura párroco que veu abrir a igrexa, no? Porque estamos diante dun mundo que se está acabando. É dicir, vos, ao longo deste proceso, ao longo deste proxecto, reflexionastes acerca de como se podería axudar, ademais de, obviamente, a través do propio proceso científico, como se pode facer para que todo ese patrimonio inmenso, non só no arquitectónico, no arqueolóxico, senón tamén da propia memoria deses lugares non se perda. É dicir, como, igual sería outra fase, outro proxecto a desenvolver a maiores, non? Pero, bueno, eu penso que cando estás metido nun obxecto de estudio, acabas ata certo punto colléndolle ese cariño que non ten nada que ver co científico, que ten que ver moito máis xa neste aspecto en que pertencemos a esas sociedades, somos galegos tamén, é dicir, tes un poquinho esa idea, esa nostalgia ou esa tristura, non? Porque se perda. Sí, de feito, bueno, simplemente decir que tes razón. O problema é que neste... Supoño que todos os que nos dedicamos a iso temos esa nostalgia, por eso nos dedicamos a iso, nos gusta, pero tamén temos que pensar en términos prácticos, é dicir, como podemos facer para que todo isto pase ao novo mundo que, bueno, por falar de unha maneira que existe, que xa non é o mundo da parroquia rural, que a xente, eso está desaparecendo, por desgracia, e non hai volta atrás, o sea, non é imposible querer voltar a iso, pero que si temos que pensar en que podemos facer para que sirva e se adapte exista nese novo mundo. Por exemplo, hai unha parte do proxecto, Marco falaba esta mañá, estamos, bueno, poderá falar de intentar divulgar os resultados disto, por exemplo, temos feito moita fotogrametría de todas estas iglesias, tratar de montar de alguna maneira unha exposición ou divulgar estes resultados do proxecto para que a xente, especialmente as xentes que viven ali no lugar, empecen a saber o que teñen e sexan elas tamén as protagonistas do que queren facer, ¿no? Con eso, pero que os faigan con coñecemento de causa. Sí, a verdade é que é un tema tremendamente preocupante, porque
De feito, outro día, cando volvemos a coller a Armental as mostras, nos dixo a persoa que estaba encargada de, bueno, que ten a chave, que o cura párroco xa non é o mesmo e que ela xa non está ao cargo da igrexa e, de feito, o muro do adro estaba caído, bueno, estaba empeorando bastante a situación. Sí que é certo que vimos hai unha diferencia entre as parroquias no que a comunidade sigue implicada na parroquia e que é a que se encarga, en moitos casos, de mantela, limpala, abrila, cuidala, encender as luces e tal, e a parroquia no que a despoboación é tan grande que xa non hai ninguén que se ocupa da igrexa, non? E a min me gusta recalcar o sentimento que mostra a xente con respecto á súa igrexa. O sea, a xente te di que a igrexa é súa. De feito, comentaban ali mesmo que o cura anterior se quixera levar unha imaxe, foron detrás del, lle deron con paus, bueno. Podemos contar o de Francelos tamén, que nos Sí, amenazan de bueno, sí, en Francelos. sacar un rifle, decía, o que Sí, en Francelos nos salimos ali cunha fenda na cabeza porque o señor que ten a casa pegada, bueno, unha bodega pegada á igrexa. Digamos, era un usuario intensivo da súa bodega tamén. Sí, o sea, nos veu ali cun martelo e pegándolle golpes a tal, pensou que queríamos destrozar a igrexa porque alguén xa lle levara a nai... Nada, o sea, nos dixo que como déramos un picotazo máis, nos levantaba a cabeza directamente. Acabamos na boega tomando viños con él e sacando a mostra. O sea, todo require un proceso de traballo directo coa comunidade. Eso é importantísimo. Para poder facer iso implica implicarte, o sea, implica ir ali, falar coa xente, que deseen entrar, tal, é un traballo ás veces que leva moito tempo e que non sempre o podemos facer, pero creo que é fundamental. Dende o meu punto de vista, máis fundamental iso, casi que sacar un paper. O sea, o paper o necesitamos para consolidar o noso posto de traballo, porque nos van a valorar por unha cuestión académica. Pero o outro é fundamental para manter o patrimonio, para traballar coa comunidade, para que eso siga vivo. Eso hai que facelo. Non sei como, pero é que, ademais, se traballa con uns valores primitivos, emocións moi primitivas. O valor da antigüedade é algo que todo o mundo entende en patrimonio. Tamén é certo que o valor de novedade ou de contemporaneidade tamén está xugando, non? En forzas, pero o valor da antigüedade e o de propiedade. Sí. A parroquia é nosa. Sí. A igrexa é nosa. Sí. E ademais é antigua e ademais é moito máis bella que a Catedral de Santiago, non? Sí, por suposto. E iso é que xoga a favor, quero dicir, e iso hai que utilizarlo moi claramente. Tamén é certo que o valor de isto novo xa era hora de que tal, e non confunde se é unha boa intervención ou unha mala intervención. Pero, bueno, iso é outra cosa. Para caracterizar patrimonio, vivenciarlo e autoidentificarse con él, o sea, identitario, ese valor de antigüedade xoga moi a favor, non? Estamos xogando con pezas, alto medievales, non? Sí. E con isto casi remato, non? Porque temos que o edificio nos bota fora, non o Consello, como dicíamos antes. Moitas grazas. Grazas a todos por vir.